Eu, incluso, independentemente de que mañá temos xunta de goberno, quero comunicarvos que seguimos a traballar e era un pouco o objetivo tamén de, en certa medida, sabedes que nos comprometimos pois a responder e a estar aquí para dar calquer tipo de resposta que fora en todo momento un concello transparente e además estar suxeito, creo que vou, a todo tipo de preguntas por parte do que son os medios. Libremente, na medida en que eu poda contestar, contestarei a todas as preguntas e senón en todo caso as trasladaremos novamente. Estes días son días de distintos acontecementos. No día de onte volvín a estar tamén con todos vos porque se presentou un plan de choque. Mañán teremos xunta de goberno que leva prácticamente solo cuestións moi de trámite, pero en todo caso volveremos tamén a dar respostas se así o estimades e en concreto quería facer tamén referencia porque no día de onte contactaron comigo diversos medios de prensa e fixen unhas declaracións nas que quero reiterarme tamén trasladarlles a vostedes o que é a preocupación por parte deste Concello, No día de onte se fixeron públicos o que foron os orzamentos para a provincia de Ourense, os orzamentos para o Estado para o ano 2016. No día de onte tamén se coñeceron cales foron os orzamentos, por tanto, para a provincia e para a cidade. E quero, así o manifestaba no día de onte pola tarde, cando se puseron en contacto con nós distintos medios, así o manifestei. Unha sensación un pouco agridulce, Porque si é certo que en todo momento quero agradecer a aposta nesos investimentos pola provincia e pola cidade, principalmente pola parte que me toca. Quero facer referencia a ministerios como o de Agricultura, polo que é o investimento que todos vostedes coñecen, por exemplo, con respecto a EDAR, pero tamén con cuestións como o abastecemento á cidade de Ourense, que son partidas significativas, no concreto de EDAR estamos falando de máis de 6,5 millóns, e con respecto ao abastecemento de preto de 400.000 euros, e por suposto tamén quero facer referencia ao compromiso adquirido pola ministra Ana Pastor, o Ministerio de Fomento, que cumpliu a palabra dada nos últimos encontros que mantivemos, tanto no encontro que, precisamente na súa visita á cidade de Ourense e a este Concello un sábado, pero tamén na miña reunión que mantiven con el, onde lle trasladei distinta problemática máis alá da importancia do AVE, que se ve reflexado tamén nestos orzamentos, e en concreto así aparecen os seus compromisos e os compromisos que adquirimos, e refírome tanto á adecuación do que é a nacional no tramo de Untes para poder dar acceso ao que é o camping da cidade de Ourense, que está en Untes, pero tamén a intentar solventar problemas e a partida que aparece dentro da DIF do que son os pasos a niveis, en concreto dos de Ramón Puga, que aparece con unha partida de €500.000 e onde tamén adquirirá o compromiso tamén para facer un proxecto para tratar de arranxar un problema que ven xa tamén de lonxe, como é a ponte de Tarascón. Quero dicir que en este sentido o compromiso foi firme por parte da ministra, é un compromiso claro por parte tamén do Estado ca cidade, porque hai un proxecto tamén que non debemos esquecer, que é a primeira fase da circunvalación norte, que aparece dotada con máis de 3.700.000 e que nos permitiría, pois xa nun prazo de tempo, aínda non preto, pero evidentemente no momento en que este feito ese primeiro tramo de Iras Vedras Quintela, pois aperturar ou falar xa de poder abrir xa o que é esa nacional de entrada a Ourense e convertila nun bulevar termal. Polo tanto, estamos falando de proxectos de futuro e, por tanto, temos que amosar o noso agradecemento. Pero tamén no día de onte manifestei esa parte agridulce que se refire ao Ministerio de Cultura, e creo que, así o manifestei, creo que se produce un desagravio ca cidade de Ourense. Creo que na cidade de Ourense hai un tema que nos preocupa fondamente, que ademais se refire por todos coñecidos ao Museo Arqueolóxico. Hai un compromiso ca biblioteca e co arquivo de 3 millóns. Eu agradezco ese compromiso, independentemente que quero, e así o manifestaremos, que se acelere ese proceso para que termine canto antes as obras tanto da biblioteca como do arquivo, para dar forma a ese complexo cultural que é propósito
ter vivo como foco de cultura desta cidade e do cual forma parte precisamente esa biblioteca pública e ese arquivo, pero sí que amoso o meu desconcerto e cando menos a desilusión polo que é a aportación que se fai ao Museo Arqueolóxico. Creo que a partida de 100.000 euros, incluso inferior a que aparecían nos orzamentos do ano anterior, creo que son moi lonxe do que sería suficiente para poder iniciar as obras no ano 2016, e sí que me gustaría que neste período que se abre, que haberá un período de emendas, que todos nos puséramos de acordo para que, dende logo, esa situación de desagravio, o que eu entendo que non se pode, dende logo, permitir esta cidade, porque estamos falando dunha cidade de interior que ten unha aposta moi clara polo que é o turismo e a cultura como parte dese proxecto de cidade de futuro, e unha peza moi importante ese Museo Arqueolóxico. Creo que, ademais, todos somos conscientes que isto non é un problema de fai un ano nin de fai dous, sino que a cidade de Ourense leva soportando este problema dende o ano 2002, no que se pechou pois unhas instalacións pensando en que en 2-3 anos íbamos a ter unha remodelación integral que daba paso a ter unha infraestructura de primeiro orde, e nos atopamos que chegará o ano 2016 e esta obra seguirá sin dar ese paso previo de construcción. Xa non falemos do que é o remate da obra que nos están levando ao ano 2020. Creo que a cidade de Ourense non se pode permitir isto. Quero facer un chamamento a toda a cidadanía, porque así o manifesto, que é para nós vital que este proxecto se acelere e que estas obras se inicien cando menos no ano 2016, que as obras se inicien no ano 2016, calera o compromiso, ademais do Ministerio de Cultura, porque non é un compromiso que xurdira solo da cidade, sino que este compromiso foi recollido no seu momento tamén por parte da prensa e por parte dos medios, porque foi un compromiso que no ano 2016 estaría en obras o Museo Arqueolóxico, porque estamos falando da terceira cidade de Galicia e estamos falando da 35, neste caso capital de España en poboación, e o que non pode ser é que non teñamos unha infraestructura cultural acorde. Por lo tanto, reclamo que se reconsidere, gustaríame que neste caso e o manifesto, e creo que así é, nesta mesma mañán falei cos portavoces dos outros grupos que teñen presencia neste Concello e amosaron a súa disposición para que entre todos xuntos, dende logo, máis alá do que son siglas políticas, poidamos falar de proxectos de futuro para esta cidade, e ese proxecto de futuro é o Museo tamén Arqueolóxico desta cidade. Repito, nesta mesma mañán, fai prácticamente unha hora, mandeille e remitinlle tamén unha carta ao presidente do Goberno, porque foi unha obra que foi iniciada, digamos, o proxecto sendo el ministro de Cultura, e a verdade é que lle pedimos a intermediación para que este problema se solvente, porque reitero e entendo que esos 100.000 euros que aparecen nos orzamentos para o ano 2016 non son suficientes para poder licitar as obras e que estén en curso durante o ano 2016. Xa non falemos a principios do ano 2016, pero dende logo nin tan siquiera en curso. Por lo tanto, me gustaría que entre todos traballáramos pensando en que Ourense, repito, ten focalizado o seu proxecto tamén de futuro como cidade turística, porque temos recursos de abondo para potenciar, e dentro desos recursos é precisamente o noso caudal, o noso potencial cultural, e é unha mágoa. É unha mágoa que neste caso poidamos perder un ano máis con un proxecto ademais básico que xa se entregou fai uns días. Por lo tanto, o proxecto básico está, xa faltaría o proxecto de execución e obra, que poderían ser inmediatos, e por lo tanto entendemos que si a predisposición do Goberno é positiva, si se podería levar a cabo esa licitación no ano 2016 e por tanto ese comenzo de obra. Reitero que amosaron a súa conformidade e quero lle agradecer ao resto dos portavoces cos que falei esta mañá, pois evidentemente pois a súa predisposición a colaborar neste tema, e que vayamos, porque repito que isto non é un problema dunhas siglas políticas, este problema data do ano 2002 e dende entón levan pasado distintos gobernos e distintos partidos políticos que puderon exercer a súa presión, e máis alá, repito, que chegamos ao ano 2016 e esas obras non se van a iniciar. Por lo tanto, en este caso teño ese sabor agridulce
que quero manifestarlles, porque reitero que igual que a ministra Ana Pastor ou o Ministerio de Agricultura cumplen os seus compromisos con esta cidade e ademais compromisos máis alá incluso do que se había plantexado ou poderíanse plantexar xa fai un ano, pois a verdade é que dá gusto ver que aparece esa palabra reflexada nesos orzamentos e reitero que volven a aparecer partidas moi importantes con respecto a EDAR, a infraestructuras de carreteras, novas infraestructuras, porque quero, por exemplo, recordar que aparecen tamén actuacións de rehabilitación de firmes no que son nas diversas entradas, que son partidas que, ainda que non aparecen detalladas con nomes e apelidos concreto, si fan referencia, como pode ser o Concello de Coles, pero tamén a cidade de Ourense dentro do que son os investimentos de SEIPSA. Por lo tanto, si son os orzamentos positivos, pero a nota negativa lle apoño ao Ministerio de Cultura e a un compromiso que ten que ser firme do Goberno da Nación para esta cidade. E así se lle vai a reclamar, reitero, máis arriba ou por riba do que son as siglas políticas. Creo que esta cidade merece ese compromiso do Goberno, do Estado, e creo que entre todos sí que debemos loitar para conseguir ese compromiso, porque a cidade o necesita. E isto era o que lles quería trasladar a todos vostedes. Sí, mantiven tamén conversacións cos diputados, neste caso pertencentes ao Partido Popular, pero igual lle trasladei tamén ao resto dos partidos, quero decir, na súa propia medida, porque esa non é unha cuestión, repito, dunhas siglas, dame igual quen presenta a emenda. O que me gustaría é que esa emenda se aprobe, non? E que haya unha rectificación ou unha modificación que permita iniciar esas obras no ano 2016, non? Porque reitero que dentro do ano 2002 pasaron distintos gobernos políticos e teño que recoñecer que nestes últimos 3-4 anos hubo unha reactivación da biblioteca e do arquivo, hubo un paso adiante con este proxecto básico, repito, porque isto ven dentro do ano 2002 e, por tanto, non é achacable a unha cuestión concreta, a unhas siglas políticas. Pero sí que me gustaría, e a verdade é que me gustaría que neste caso o Partido Popular, o que pertenzo, bueno, pois hubiera dado ese paso firme e esa, igual que o veu dando ca biblioteca e co arquivo, que nestes últimos 3 anos hubo esa reactivación e se puso en riba da mesa por primeira vez un proxecto básico, ademais moi ben traballado, porque foi traballado conxuntamente co equipo directivo do Museo Arqueolóxico, dando vontade ou amosando vontade de facer un bo proxecto acorde para non atoparnos despois con cuestións que incluso puderan non estar de acorde co que é o propio equipo directivo, pois a verdade é que iba todo moi ben, pero entendo que neste punto, neste momento, pois sí que teño que decir o que eu neste momento sinto e é un pouco esa frustración ou esa situación de que creo que ten que haber unha aposta clara por parte do Ministerio de Cultura e Educación, por parte da Secretaría Xeral da Secretaría de Estado de Cultura, firme con este Museo Arqueolóxico. Estamos falando dun investimento aproximado en torno a 9 millóns de euros, non? Eu entendo que, ademais, é inviable que se poida justificar ou facer unha obra desta magnitude nun ano. Nin tan siquiera o mellor en 24 meses, porque estamos falando dun edificio histórico, estamos falando de actuar con cautela, pero o que sí estou falando é de que esas obras poidan dar comenzo ao longo do 2016, sabendo que estamos falando dunha obra moi cuantiosa e que, por tanto, é un proceso lento, que é a licitación, porque se presentarán moitísimas empresas, moitísimas ofertas, e iso leva o seu tempo e o seu prazo, non? Pero quero entender que sí se pode facer que ese inicio de obras sea ao longo do ano 2016. Entendendo que, bueno, é difícil falar de plazos, non? Pero estaríamos en tempo, se o proxecto básico foi entregado, todavía temos meses para que remate este ano e por lo menos sacar adiante esa licitación a comenzos do ano, o proceso de licitación a comenzos do ano, para que durante o ano 2016 puidéramos ver como ese proxecto se vai materializando, porque eu podo entender que é un problema de fai 13 anos e que nestes últimos 3-4 anos pois se leva reactivado, como antes decía, un investimento moi importante na biblioteca e no arquivo, sempre o agradecí, sendo tamén conselleiro, era un tema que ademais sempre se levaba xa na etapa de Gabilondo pola parte que me correspondía con relación, unha moi boa relación persoal con o ministro Gabilondo, e cando entrou o goberno de Mariano Rajoy,
atención nas miñas visitas a Madrid sempre estivo pendente e presente estos temas da cidade, non? E se deron pasos moi significativos nestes últimos 3 anos, pero me gustaría que neste cuarto ano se materializase ese pequeno paso xa que queda, que é dotar mínimamente esa partida para que esas obras se poidan levar a cabo. Outro tema, ben de estar con os hoteleiros, falouse das terrazas, aparte de falase de outros temas. Sí, falamos de moitísimos temas, falamos de proxecto de cidade, e dentro dese proxecto de cidade evidentemente está todo relacionado ca gastronomía e ca hostelería, é unha fonte de ingresos moi importante para a cidade. Falouse de participar no que é a elaboración de unha ordenanza de veladores, pois que poida ser evidentemente positiva para todos, entendendo que estamos nunha cidade, e ademais estes días podemos ver como nos visitan numerosos grupos, e grupos incluso numerosos, non? Porque os que estamos precisamente aquí no casco antigo vemos como estes días están entrando e saindo incluso grupos de 20, 30, 40 persoas dentro do que esta área do Concello, non? Por lo tanto, estamos falando dun Concello que oferta moitísimas alternativas e falamos de todo o que é dar pasos adiante con respecto á ordenanza de veladores, falamos tamén do que eran as cuestións relacionadas con limpeza desta cidade onde todos podemos contribuir e onde podemos ver no noso día a día actuacións e poder facer un chamamento dentro do que son as distintas asociacións tamén a que Ourense construímos entre todos, non? E Ourense facemos entre todos. E tamén falamos de proxectos, pois, bueno, da implicación e de ver como se poden implicar pois as distintas áreas tamén no que é facer cidade con respecto que o Festival de Cine, os festivais de teatro, etc., para facer unha cidade participativa en todo momento, que se é unha cidade que participe en todos os ambientes das distintas actividades que se desenvolvan nesta cidade. Pero vais a manter, digamos, o borrador da ordenanza de veladores que xa estaba encima da mesa e que despertaba o rexeitamento non se vai partir de cero? Non, nunca se parte de cero, hai un traballo xa feito, non? E iso é importante, pero a partir dese traballo sí que nos gustaría que esa ordenanza contara co apoio maioritario de toda a corporación para poderlo sacar adiante e, por suposto, tamén co acordo e a implicación das distintas entidades e dos hosteleiros por unha sencilla razón, porque cando alguén se implica nunha elaboración, nunha tarefa, despois se ve, en certa medida, corresponsable da súa propia aplicación, porque forma parte, non? Entonces, nese sentido, falamos de facer unhas jornadas de traballo, digamos, unha mesa, por chamarlle de alguma maneira, aunque non é mesa, non? Onde podamos ir acercando de maneira posturas, non, quero decir, as prioridades de cara ao que é esa ordenanza de veladores. Sí, non, estás actuando e se hai unha ordenanza, que pasa que é unha ordenanza moi antiga, suxeita a unha serie de limitacións da época, evidentemente, da que ven, en certa medida, non? E sí que se está actuando, que pasa que os procesos sancionadores son moi lentos, non? Incluso me manifestan que é imposible abrir un expediente mentras non está resolto o anterior, polo tanto, moitas veces te atopas con esa circunstancia de que pasan varios meses hasta que poidas actuar e que, digamos, normativa actual non podemos adoptar outro tipo de decisión, pero sí que se están levando a cabo inspeccións e sí que se está levando a cabo expedientes sancionadores nese sentido, pero transcurre toda unha serie de meses hasta que se pode resolver, pasou ao mellor a temporada, parece que a situación xa se anulou, hasta que volve a darse esa situación, non? Por iso é necesario reactualizar a norma, as posibilidades que se nos ofertan tamén para acelerar esos procesos sancionadores, digamos, ou tamén para traballar con eles da man para entender, volvo a decir, que Ourense somos todos e que todos temos os nosos dereitos, pero tamén as nosas obligas, non? E iso é importante, non? Sí, pero, alcalde, o seu grupo é consciente de que efectivamente unha parte, polo menos da ciudadanía, que pode ser esa parte que menos se senta nas terrazas, hai unha sensación clara de que o Concello leva moitos anos sendo moi bondadoso cos hosteleiros, e moi bondadoso e tolerante cas terrazas, por unha parte, e por outra parte é consciente o Concello de que efectivamente non chega a recaudar, non digo polos gobernantes, sino por como está estruturado e polo correspondente departamento,
que non chega a recaudar ou pode que non chega a recaudar nin un 10% das terrazas que hai e veladores nesta cidade? Bueno, non son os datos que nos temos. É certo que pode haber algún incumplimento, quer decir, non teño os datos, pero que decir, a mí manifestan que decir, falar dun 10% solo, o millor eu non podría falar nesos termos. Tampouco quero dar o contrario, entendemos o que quero decir. É un tema que se está a traballar. Para nós, o entendemos perfectamente a pregunta que me está vostede plantexando, porque ademais, evidentemente, aquí se reciben evidentemente todo tipo de comentarios, non? Como é oportuno, ou nunha cidade como Ourense, que é transitable, pois na propia rúa ti palpas esa situación e che fan chegar. Por eso, a idea de que nós temos que tratar de levar a cabo esa ordenanza de veladores canto antes para ter un marco xa, digamos, xurídico o que atinse para poder actuar con firmeza. Nos queremos actuar con firmeza, pero evidentemente, volvo a decir, hai distintas cuestións que ao millor as cuestións non son tan rápidas como nos hubiera gustado. Por eso é necesario reactualizar toda esa normativa. Eu creo que é importante ter normativas pequenas pero claras, de maneira que sexan cumplibles por todo o mundo e se poidan exixir claramente o seu cumplimento, non? Pero, desde logo, que somos, quero decir, conscientes da situación e máis nunha tempada como no verán, onde parece que poden proliferar e moitas veces podemos decir que parece que ninguén. Bueno, eu creo que poden ser, evidentemente, tamén excepcións, pero é igual. Unha excepción que haya non se debe de dar. Eu creo que todos temos o compromiso de cumprir ca normativa, e é certo que neste momento esa normativa pois é moi antiga e, cando menos, dificulta incluso todo o que son as posibilidades sancionadoras ou os propios aperturas de expedientes, non? Bueno, estánse a traballar neste momento. Eu creo que nas vindeiras horas vostedes terán noticias nese sentido. A nosa idea que mantemos é seguir pensando que antes do día 15 sí que nos gustará que haya un pleno onde se poidan aprobar as modificacións orzamentarias oportunas, especialmente pensando en toda a situación de débeda existente na parte dos convenios, que é a parte máis prioritaria. Pero é certo que a parte do que son esas obrigas que terían que vir con carácter inmediato, hai unha serie de partidas que están neste momento pois moi deficitarias e que si queremos levar a cabo toda unha serie de actividades pois para manter un mínimo. Falamos dun mínimo, xa non falamos neste momento porque estamos falando de negociar e, por tanto, somos conscientes que dependemos desa negociación. Optamos por abrir ese debate xa fai toda unha serie de días e neste momento estamos tratando de ver que puntos mínimos son os que podemos chegar para poder, evidentemente, ter un balón de oxígeno tamén ao Concello, porque ao final o Concello somos os 107.000. Quero decir, si o Concello pode continuar ca súa actividade, non é un grupo político, sino que é o Concello, non? E creo que neso estamos, e creo que o que se está a traballar tamén cos distintos grupos. Pero o capítulo de investimentos, a modificación de investimentos vai quedar para setembro ou cabe a posibilidade de... Vamos a ver, hai investimentos que teñen que se están a traballar agora, porque reitero que incluso no día de onte pudemos comprobar a través dese convenio, bueno, podemos comprobar, todos vostedes foron tamén estaban presentes cando se anunciou ou tiveron a noticia da reforma tamén do que é o apoio á área industrial de Seixalbo, non? Dependemos desa cofinanciación e son obras que en todo caso teñen que estar terminadas e justificadas a mediados do mes de outubro, por exemplo, no caso de onte, polo tanto nos corre a máxima urxencia. Ese tipo de pequeno investimento que está preprogramado, que está programado, nos entendemos que debe de ir nesta modificación. Si agora falamos dun plan de obras 2, porque houve un plan de obras 1 tendente a beneficiar o rural, pois evidentemente probablemente sexa necesario, empezando porque é necesario un diálogo cas propias federacións, asociacións, tamén cas asociacións de veciños, para ver cales son as prioridades, e debe de ser unhas
unhas prioridades que se marquen entre todos, por tanto, todos os grupos políticos, non? Pero sí que é necesario que algún investimento ten que ir san neste momento, si por investimento tamén lle chamamos a parte cultural, por exemplo, non? Ou investimento para a cofinanciación de certas actuacións que son urxentes e que no caso de renunciar a elas, pois ao final estamos perdendo todos, como por exemplo sería o caso de Seisalvo, non? Onde, por exemplo, a aportación do Concello está en torno a 50.000, pero son 50.000 euros necesarios. Sí? Ben. Pois moitísimas grazas a todas e a todos.